Que tal? Igual, Juan. Escoitas? Perfectamente. Ben, nós tamén te escoitamos a ti. Vamos a ver. Arrancamos, se che parece, xa sin máis. Dando as gracias, tamén pedindo disculpas aos asistentes, que, como xa comentei antes, pois tiveche aí problemas hoxe pola mañá, estabas liado, e non te podeche conectar a máis tarde fora do teu despacho, entón, nada, fago unha pequena introducción, se queres, bueno, tal como falamos por teléfono, comenta ti como vexas a cuestión aí da aldea modelo, pero, bueno, fago unha breve presentación, dicir que no caso este da aldea modelo de Meixide, temos con nós a Juan Anta Rodríguez, que é o alcalde de A Veiga, no ano 2015, A Veiga é un concello grande, de o máis grande de toda a provincia, ademais un concello un pouco poboado, hai unha poboación de 901 habitantes, unha media de 3,12 habitantes por quilómetro cuadrado, e ademais no caso da aldea modelo, polo que vin aí, aparece no último censo uns 7 habitantes, inda que as casas nunha foto que vin do que eran os documentos que preparou a Gadet, pois aparentemente non tiña mal aspecto, pero bueno, chama a atención eso, que só quedan xa esos 7 habitantes oficialmente, despois non sei os que hai vivindo ali. E é unha aldea que arrincou no ano 2020, a declaración desa aldea, o 24 de setembro do ano 2020, conta con a superficie unhas 71,25 hectáreas, un total de 646 parcelas e 151 propietarios. A aldea modelo máis grande que hai en Galicia, salvo que haxa agora mesmo algunha en marcha, pero en principio das que hai iniciadas creo que é a máis grande. E se presta para a produción de gandería extensiva, concretamente vacún, vianesa, horta cereal, pastos, froiteiras, castiñeiros, oliveiras e outros. Entón, Juan, cando queiras, comenta ti como levaches a cabo esta aldea modelo, como estades, que futuro lle vedes, onde crees ti que aquí os, sobre todo, xerentes e técnicos dos GDRs, pois, poden empezar a atacar para empezar a arrancar con iniciativas e apoiar iniciativas cada un na súa zona. Ben, bueno, bons días a todos. Primeiro, perdonade que hoxe, entre que tuve dúas videoconferencias para a universidade, con máis, e despois tuvemos problemas de coordenador, e, bueno, máis cousas. Tal como te comentaba con anterioridade, eu creo que debemos ampliar, se me permitides, o tema non só da aldea modelo, senón que a Lei de Recuperación Agraria trae figuras moi interesantes, nas que eu creo especialmente, porque entras a valorar e entras a pôr en valor a posesión sen entrar na propiedade. E iso considero que é moi importante, pero a maiores deso, a idea ten que ser, evidentemente, por exemplo, a aldea modelo, no seu caso, que máis me chamou a atención, nós que no Concello temos actividade económica, que estamos de alta no IAE, que creamos marcas de calidade, que creamos bancos de terras, que creamos un tema de vivenda particular e pública, un sistema mixto, creamos cousas bastante interesantes, por exemplo, o centro apícola, onde non había ningún apicultor, hoxe hai 26 apicultores con unha marca propia, con un procedimento de produción, extracción e venta, e agora, por exemplo, estamos con un centro agrónomo. Todo o que teña que ver ca aposta en valor do territorio, creo que vos debe de xogar un papel esencial. É algo que eu repito en moitas ocasións, porque os CDRs teñen que xogar un papel esencial e vos, para a redundancia, tamén. Entón, a aldea modelo por que para min ten certo valor? Porque se atreveron a intervir ou a agrupar as terras sen falar de propiedade, pero sí obligando a cesión de usos. Pois nós o que fixemos foi recuperar todas esas 200 e pico terras, e o que sí que eu fixen distinto dos outros foi que o que fixemos foi crear unha asociación paralela para que se cederan desde as fincas particulares á asociación. Non tiña sentido que se domiciliaran 213 fincas en 213 persoas. Pagamos unha asociación sin ánimo de lucro e agrupemos a todos os propietarios aí e que posteriormente teñan que ceder o banco de terras, se xestionen directamente o banco de terras, o gandeiro e a asociación. Eso repítese
en varias figuras da Lei de Recuperación Agraria. Nós, por exemplo, ahora vamos a facer un proxecto piloto de recuperación de soutos, no que tamén vai haber esa figura de asociación para a recuperación de soutos. Pero desde, neste caso, na aldea Modelo Meixido, o que fixemos foi agrupar todas as firmas, cederlle todas as terras, como non podía ser de outra maneira, ao Banco de Terras, apareceu un gandeiro, que, bueno, evidentemente tamén buscamos o gandeiro para que él mesmo tamén se presentara e pudera participar. Automáticamente, ao día seguinte, nos poucos días, executouse os broces, executáronse as outras cousas preceptivas e metemos todo o gando, desde o primeiro día. E algo bon, que me parece que a aldea Modelo tamén fixemos a rehabilitación do pobo, do núcleo. Porque se temos a aldea Modelo e só recuperamos o perímetro só cun gandeiro, é imposible que recuperemos o núcleo. Es decir, naide quere vivir rodeado de casas en ruínas. Naide. Entonces, era importante tamén se recuperar o núcleo. E por eso me parece moi interesante que interviramos nel. En consecuencia, o que fixemos foi, o xa hai cerca de preto de 100 cabezas de gando xa, e xa temos prácticamente a mitad do pobo o que son as calles recuperadas. Como ten comunidade de montes, nós temos o 54% do territorio en comunidade de montes, que é unha propiedade xermánica, na que existe bastante financiación, porque teñen a venta de pinos, e conseguimos que eles tamén compraran casas para empezar a rehabilitar. Que eles compraran casas tamén para comezar a rehabilitar. Entonces, bueno, a idea é a rehabilitación integral de todo o pobo. Non só nas calles, senón con actividade económica, tanto na zona periférica co gandeiro, como dentro do propio núcleo, con locales. E aí, xogades vos, un papel esencial, que é no asesoramento para a tramitación tamén de subvencións a particulares, para o desarrollo dentro da propia aldea, desas axudas para poder negocios nos baixos, para por algunha actividade, eu quero que monten algunha casa de turismo rural vinculada á ganadería, obviamente, con asador, bueno, algunhas cousas vinculadas á ganadería, quero que se faga tamén algún museo relacionado cos gandeiros, bueno, e aí tamén entrarían asociacións en ánimo de lucro que tamén podrían entrar como proxectos non productivos. Bueno, en definitiva, eu creo que o tema da aldea Modelo é un tema interesante, pero ao mellor isto que vou dicir agora non concorda ca versión oficial, pero eu creo que hai moitas outras figuras a maiores da aldea Modelo que son moi interesantes pos CDRs. É dicir, por exemplo, a agrupación de xoutos pareceme moi interesante. Pareceme, quizás, o máis interesante, máis incluso cos polígonos. E despois eu creo que o que debemos incidir tanto os CDRs como os concellos é en facilitar o traballo da xente no sentido de non ten ningún tipo de lógica que lle pidamos a 12 ou a 200 personas que nos manden o número de conta, personas de 80 anos ou 85 anos, que nos manden o número de conta para ingresarlle 2 euros. Porque te va a mandar a freír espárragos. Primeiro, e segundo, o mellor o que fan é quitar a finca da aldea Modelo. Entonces, o que fixemos foi crear esa asociación que me parece moito máis interesante e creo que aí, nos proxectos non productivos, vos tamén podedes xogar un papel esencial porque as figuras que tanto contempla a lei como que, por exemplo, eu utilizo como tema da mel, como tema da fava, como tema de varios produtos locais que creamos marcas, sempre son asociacións sin ánimo de lucro. E eu creo que esa figura de asociacións para proxectos non productivos que o CDR ten que xogar un papel moi importante e creo, polo menos creo que o debería xogar. Moi ben, Juan. Non sei se tedes preguntas, aproveitade porque, como ben dicía aquí o alcalde, pois teñen máis cousas en paralelo aparte do que a aldea en sí. Comentabas que tedes marcas, que estades co tema do centro apícola e demais. Sí, eu comento así a grosso modo. Dígolo porque moitas veces, bueno, pois eso, outros concellos moitas veces veñen e preguntan, eu incluso creo que no de Condado para Anta estuvera fai 3 ou 4 anos ali tamén compartindo unha charla, me parece, en algún outro máis. Nós, por exemplo, somos un concello peculiar, é dicir, por exemplo, temos actividade económica, por exemplo,
fixemos o tema da apicultura que o que realmente convertimos un centro onde non había ningún apicultor, construímos un centro, e ese centro ten máquinas de extracción, ten todos os artilugios que teñen que ter unha industria apícola, formamos a xente, damos o material e a partir de aí exiximos que forman parte do centro apícola e acabamos etiquetando e envasando e vendendo. Ese mesmo proxecto trasladámoslo tamén ás fabas, ahora estou facendo ca ganadería, creamos un centro, un CIMA, que se chama un Centro de Iniciativas Municipais, con salas de despiece, con cámaras de frío, con un obrador de cociña, e a idea sempre é un pouco tutelar o procedimento productivo, polo en valor e aplicar políticas de necesidades, non? Ahora estamos ca recuperación de soutos, estamos facendo, a semana que ven iniciamos o sembrado de centeno alrededor dos povos, e sempre é un pouco bueno, pois intentar intervir con política de necesidades en todos os sectores. Fixemos un plan de vivenda, por exemplo, que nese plan de vivenda mixto, público e privado, o que fago é rehabilitar vivendas, cuanto máis lexos da capitalidade mellor, co fin de recuperar todas as vivendas. En un concello de 900 personas temos casi 30 vivendas xa. Que cuanto máis lexos este da capitalidade, máis barato é o aluguer, co fin de que todos os povos teñan población, non? Bueno, vamos axudas para autónomos, axudas para emprendedores, ahora vamos a sacar axudas para a contratación por conta allea. É un pouco distinto do que é habitual, pero para que vos fagades unha idea, por exemplo, que a apicultura este ano tuveron 140.000 euros de beneficio aos rapaces. En nos 4 anos andamos en medio millón de euros en beneficio con un gasto municipal de 10.000 euros en esos 4 anos. Porque é un pouco, pues, tirando de xente, bueno, pues de subvencións para intentar facelo. Nesa liña, que eu falaba antes das asociacións, que eu creo que os proxectos non produtivos deben xogar un papel moi importante, tanto para os concellos como para a Consellería, utilizando as asociacións. Eu, por exemplo, teño 26 apicultores agrupados que venden e están, a semana que ven comezamos a vender online xa, co fin, evidentemente, utilizando esa asociación, solo como ente xestor. Entón, realmente o que fixemos, ben ou mal, foi intervir na vivenda, tocar a apicultura, tocar a agricultura, tocar as fabas, tocar política social moito, con maiores, falar o tema da vivenda, por exemplo, para que vos fagades unha idea, nun pobo de 900 personas temos 4 arquitectos, que cando chegamos non había ningún. E o que falaba da población, éramos o concello que máis población perdeu nos últimos siglos e pasamos de ter un neno a ter 17 nenos de 0 a 3. É dicir, con listas de espera nas guarderías. Eso quere dicir que fomos nós solos? Non, ni moito menos. Foi a que a xente se involucrara, crear proxectos de todo tipo, pero que a xente participe. Os proxectos, por moi brillantes que sexan, que non é o caso, seguro, se a xente non participa é imposible, é inviable. Pero, bueno, creo que é importante ese tipo de proxectos, sobre todo porque son extrapolables a moitos outros sitios, e creo que o CDR debera facer un pouco esa labor tamén. Con asociacións, con administracións locais asesorándose en ir para un sitio para outro e intentar crear proxectos productivos. Se o fin dos concellos é facer parques cubertos a 17 dun pobo onde naceu fai 20 anos un rapaz, é complicado. Se podemos ter fontes preciosas, con pedra do país restauradas magníficamente, pero se só bebe un gato, pois estamos fastidiados. Entón, pois sí que creo moito en isto de participar, intervir, axudar, crear un pouco nesa línea. Ben, bueno, creo que non sei o resto dos participantes se te ven como te veixo a ti, que de cando en cando se estaba como indo así a imaxe, pero bueno, se che escoita perfectamente cando menos, porque a imaxe parece que hai como unha especie de interferencias ou así, pero bueno, até se vexa, o mentre se escoite algo, pois xa é bastante. Non sei, o resto dos participantes, tedes algunha pregunta, alguén lle quere preguntar algo polo que a aldea modelo ou algunha outra ferramenta das que comentaba? Pois activar o micro e preguntar, como fixo antes algún compañeiro. A asociación que creaxedes, ao final, que
que gestione ela o terreno ou que o para que criaches concretamente, que non me quedou do todo claro. Hombre, é que había dúas fórmulas, non? Ou ben creamos unha asociación na que agrupamos a todos os propietarios e desde a asociación funciona como ente xestor, é dicir, é a que recibe cobros e é a que recibe o pago do gandeiro, por exemplo, neste caso, é a que queda o diñeiro aí para invertir despois no pobo. Ou a outra opción era que os 200 propietarios desas fincas cobraran directamente. E iso non ten sentido, porque a ver como lle explicas tú a 200 persoas que van cobrar un a 2 euros, outra a 3 euros, outra a 4 euros. É dicir, a asociación é un ente xestor de cobros e de xestión. Que máis? Unha pregunta máis? Juan, antes comentaste que te parecía que, bueno, podía haber modelos tamén moi interesantes, aparte do que é a aldea modelo en sí. Crees que a mellor algún tema de polígono visto desde ahora ou algunha outra ferramenta así parecida ao que comentabas ti, o de ter agrupación de soutos, bueno, chamaches así, soutos, como lle chamache? Unha agrupación de soutos, pero bueno, sí, hai algunha outra fórmula parecida ao tema da software ou algo así, non? A ver, as software son... Sí, pero as software son cousas distintas, vamos a ver. Claro. A software é unha SL constituída ou creada por veciños no que teñen participación dentro desa SL. É dicir, iso é perfecto. Crear un SL entre 20 veciños, cada un deles que teña participacións e que a continuación se xestione e a continuación se reparta en función desas participacións é idílico. Pero estamos onde estamos. A desconfianza inherente do que formamos parte moitos veciños, pois impide moitas veces facer ese tipo de proxectos. Quantas software se crearon en toda Galicia? Me parece que foron 4 ou 5, co cual xa tes o resultado de se ten é moi viable ou non, que repito, que a mí parece unha figura perfecta. Pero, bueno, creo que en la práctica é moi pouco viable. A mí gustame moito a recuperación de soutos. O tema da recuperación de soutos parece que non vamos a facer un proxecto piloto grande, vamos a empezar por 50 hectáreas, pero a idea é recuperar 300 hectáreas de soutos. Eu creo que a recuperación de soutos utiliza a mesma figura que eu utilicei ca asociación, moi similar, e despois o que fai é a asociación decide se as persoas que ceden esos soutos ou os explotan eles directamente, ou ben o explota ou vende directamente a asociación. É dicir, hai as dúas opcións, que tú sigas co teu souto limpio, traballado, e que tú saques o teu partido, que tú estimes oportuno, ou que lle des as castañas a asociación e ela sexa quen chas vende. Para simplificando, ¿no? Que é máis complexo, pero simplificando. E eu creo que esa asociación sí, a recuperación de soutos sí que vai funcionar ben, porque aparte ten unha dotación económica moi importante. Creo que a idea é do conselleiro e da consellería é seguir por aí e ampliar a inversión nese sector, e creo que este ano, por lo menos, hai 2 concellos que vamos a facer 2 proxectos pilotos en relación a eso. E despois, están os polígonos, que os polígonos, bueno, xa sabes as diferencias que a aldea modelo, e un pouco os polígonos o que van a facer é, primeiro, regularizar un tema que é clave para min. Eu esta mañá, bueno, estaba en outra charla, e eu dicía que un dos problemas indiscutiblemente peores de Galicia é non só o minifundismo, senón que se agrava con catastro. O catastro é horrible. Por lo tanto, o catastro impídenos facer moitísimas cousas que poderíamos facer. E o polígono que fai é un pouco regularizar toda esa situación e despois obliga, a diferencia da aldea modelo, a todas aquelas parcelas que estén dentro do polígono a que participen dese polígono. Bueno, vamos ver como funcionan. Eu creo que ben, creo que deberían funcionar ben, pero creo que vos tedes que xogar un papel importante no desarrollo das aldeas modelo, no desarrollo dos polígonos, no desarrollo da recuperación agraria, porque seguramente teñades máis formación, eso non seguramente, segurísimamente, absolutamente, que moitas administracións locais.
Eu teño dito moitas veces a Consellería, hai que facer proxectos donde o territorio respalde os proxectos. Por moito que queramos facer un polígono, unha aldea modelo, unha recuperación de soutos, un centro apícola ou que queirades, se a xente non o cree e non o respalda, é inviable. E vos, desde o meu punto de vista, eu dicía esta mañá unha cuestión que vos tedes que xogar un papel porque tedes formación, porque ocupades moita superficie, é dicir, a comarca, os proxectos supramunicipais teñen que ser claves, e creo que eso é moi interesante. Entonces, tanto nos polígonos como nos agrupación conxunta como nos aldeas modelo, eu creo que podedes asesorar ao desarrollo integral prácticamente desas zonas. Moi ben. Se tedes máis preguntas... Que conste que non tomei nada para salir como salgo aí nesa pantalla. Xa, non sei, supoño que será un tema do que ordenador en sí, da conexión da cámara web ou do programa en sí, non te preocupes. Nada, Audito, non sei se hai alguna pregunta máis. Se non, se vos parece... Juan, se non tes nada máis que comentar, se queres finalizamos, porque xa levan aquí un gacho esperando. Pois 1 millón de gracias e perdonai polo retraso porque me foi imposible. Nada, pois nada, eso, agradecido pola participación, agradecido tamén a asistencia ao resto de asistentes, nada, quedará grabada o que as dúas sesións, a anterior e esta, vola pasarán por correo e nada, podes acceder a ela, supoño que como non cortei ao principio, pois sí que habrá un cacho aí mentre estamos esperando, que non vale de nada, pero bueno, aí vos queda. E sen máis, Audito, grazas a todos e vemos. Día. Hasta luego. Vale, chao, día. Normalmente, chao.